Volve a Festa do Galego, o programa Maio Mes da Lingua chega a Pontevedra con máis actividades ca nunca. Máis de 40 actividades programadas entre asociacións, colectivos, entidades e tamén polo propio Concello, pero que se nos adentramos un pouco máis en todas as actividades que hai relacionadas coa lingua durante o mes de maio, superamos o 100. Algunhas delas non están incluídas no propio programa porque son obradoiros, son roteiros que facemos co alumnado dos centros de ensino. Este ano o Concello conta cunha nova web, pontevedra.gal/mml. Con ela preténdese darlle maior dinamismo aos eventos programados. Unha página moi sinxeliña que vais poder atopar, vais poder descargar os cartéis, quen o desexe, e programa en PDF, mas tamén colocamos un calendario no que vai haber novos eventos que pode ser que se fosen incorporando desde que pechamos a edición en papel, outros novos que poidan ir chegando. O obxectivo desta iniciativa é, como sempre, promover o uso e a valoración da lingua. Temos un país amplamente rico e, ademais de ter un país amplamente rico, temos unha cultura, temos unha identidade, temos unha lingua que é tanto ou máis rica e que ten unhas potencialidades inmensas en todos os sentidos. E tamén no aspecto lingüístico, pois esta lingua que temos, aparte de servirnos para comunicarnos entre nós, servenos para comunicarnos con millóns de persoas ao longo do mundo. E, dende logo, unha lingua non sempre suma, non resta. Un programa para todos os gustos que comeza mañá coa celebración da Festa dos Maios.